Hoxe, Couto de Caza achégase ata terras de Melide. Aquí compartimos día cos participantes na Supercopa Galicia de Rastro de Xabarí. Acompañádenos. Cerco está, pero dous por traballar hoxe logo. Pero pajan, chulo. Tamén se non pagaran ni a traballar a su puta madre. Vamos hasta dentro, antes de que chova. Tamén estás en todos os lados. Cuidado, non, aquí non se traballa o que pasa. Non pasa un ano por día. Non se traballa, non, pasan de dous en dous. Como andamos? Cuidado. Pois o fatar a peso non hai xente. No, ahora para plantar un millo... Está chovendo, pero non aparece nin Dios. Vendiola. Pero bueno, é mellor verse nestes sitios que nos entierros. O ano pasado vin de rebote. É logo. É mesmo que digo. Se saluda aquí actualmente. ¿Qué tal, Manolo? Non tan ben como a ti, pero vamos tirando. Se saluda, me parece que estás algo fresco. Bueno, ti xa és fresco. Estás algo fresco, Cantos hai, Tony? José Ángel Penas. Andar nunha dirección e facermos socios. Xastre. Ten dous. Topámonos no sorteo da Supercopa Galicia de Rastro de Jabalí, Melide 2025.
espectadores, sí. Hai que ir a facer algo, ¿no? Que tipo de perros son? Un grifón azul. E de onde ves? Da Golada. O campo 1 é aquel, e o campo 2 é este. Empezarían alá ao final, e veñen todo facendo recorrido por aquí abaixo, e soben polos eucaliptos arriba e volven ao mesmo sitio. Usted que viene de espectadora? Sí, animar. E de onde ven? De Folladela, aquí ao lado. Veño ver o meu fillo, a ver se gana. Nada, os xuíces xa teñen o rastro preparado, agora toca comenzar campo 1 e campo 2. Acostumbrados a chuva. Agua, neve, xiada. O campeonato de Terra de Molinde pasa iso. Mide para dentro. Mide. Todos, ei. Pejados todos á beira. Sin meter ningún canal ou palito, ¿no? Que hai abaixo na beira. Todos aí pa esquina.
¿Cómo va la cosa? Muy bien. Siempre es un espectáculo ver a estos maravillosos perros de todos estos monteros de toda la comarca y de alrededores. Entonces, pues bueno, siempre estamos muy contentos del trabajo que hacen los perros y los monteros. Tomás es una de las personas que más disfrutan el campeonato. A ver. ¿Cómo fue la cosa? También un perrucho novo, pero bueno, que sabe o que fai eu. Nada. Fin da primeira parte do campeonato. Un éxito, como sempre, destes participantes, sempre moi correctos, sempre nos trae unha maravilla de perros, que máis podemos pedir? Melide sempre o centro de unión de todos os cazadores de Galicia e de fora.
Bueno, pois seguimos por terras de Melide, Supercopa Galicia Rastro de Xabarín, nada mellor que falar da proba co seu organizador. Bos días, Toño. Moitas gracias, bons días a todos. Gracias por sempre cubrir este evento cinegético que é un referente a nivel de España, de Galicia, e gracias, sobre todo, aos concursantes e aos xueces por facer este gran evento e todas as persoas que nos apoian logísticamente aos xueces e na propia proba. A parte desa primeira labor de agradecimiento, que, como di o refranero, debían nacidos ser agradecidos, que valoración personal faz desta nova edición da Supercopa Galicia, Toño? Bueno, un ano máis batimos récords, este ano casi chegamos aos 200 perros, entonces, pois, bueno, é un orgullo de que Melide sea a prueba estelar dentro do Rastro de Xabarín. Ainda que vai ser difícil que nos contestes, que lle das para que veñan todos a Melide, Toño? Bueno, eu creo que Melide o que lle damos é que cada concursante é unha parte moi importante da proba e os concursantes son o factor fundamental da nosa proba. Sempre hai que ser críticos e a crítica constructiva é boa e perdona que che diga, pero a veces faz algo porque non é normal que este toda a semana de sol e que chegue o fin de semana e que chova. Aí habrá que facer algo tamén. Aí con Pemán non tes algo de línea. Sí, eu estudio co fillo, pero nada. Este ano xa dixen que por Emilio e Carlos e todos estaban sempre de coña conmigo. Dicían, joder, hai que lle levar uns huevos a Santa Clara. Bueno, pois para o ano prometemos que vamos lle levar unhas 10 ou 12 dúcias de ovos que traiga bon tempo para Melide para o próximo ano, nas probas que fagamos. Bueno, pois vamos ir pedindo e hai que ir pensando xa na proba do ano que ven. Por certo, que parece ser que xa incluso tes a fecha medio cerrada, non? Sí, xa temos este ano, xa temos máis ou menos a fecha cerrada para o que é a primeira proba e a segunda proba cos locais. Xa casi vai estar cerrada nesta semana, xa vamos deixar todo listo. Rastro, chuvia, que tamén estamos no monte, natureza e agora gastronomía. Xa pouco máis se pode pedir para cerrar un día espectacular aquí en Melide, non, Tono? Claro, porque a caza realmente é conservación, turismo, gastronómico. Sabemos que Melide sempre foi un referente no mundo da gastronomía, polo pulpo, pola carne, polos queixos, polos doces. Entón, pois, bueno, é unha maneira tamén de que nós temos que o pobo, como van degustar ahora aquí todos os nosos participantes, tanto queixos como doces, como carnes, unhas carnes espectaculares que se crían aquí ao lado. Bueno, pois para iso estamos, para iso naceu o Campeonato Terra de Melide, para exaltar as grandes maravillas que ten a nosa comarca. Eso todo aderezado ca amistad que se respira en este ambiente, pois a verdade é que non me extraña que digas que é a proba referente en España. Moitísimas gracias, Tono, polo teu traballo, moitísimas gracias por facer destes días pois o que realmente son, que é a actividade cinexética por encima de todo. Sí, moitas gracias a vos tamén por cubrir estes eventos e que se deñan a conocer, como se ve hoxe aquí, pois que temos unha xeración que ven pisando moi forte, con nenos desde os 5 anos que xa están aquí apuntados, porque sabemos concursando que non é unha actividade onde hai ningún tipo de morte, só é unha actividade con un perro e con un rastro, bueno, pois que temos moitas mulleres, por certo, que hai que destacalas, que van a ser un referente moi importante dentro do noso mundo cinexético, por iso estamos moi orgullosos que teñamos tantos nenos pequenos na proba e tantas mulleres na proba. Moitas gracias. Gracias a vos, sempre orgullosos de ser cazadores e tirando polo futuro, non nos queda outra. Sí, iso é o fundamental, que a xente que teña unha boa concienciación do que é o mundo da caza e sobre todo dos cazadores. Temos que revertir esta situación e para iso temos estes documentales que tú ben faz e uns programas televisivos que van ensalzar o moito máis o mundo cinegético e da caza. Moitísimas gracias e larga vida a Supercopa Terras de Melide. Pois moitas gracias, que temos moitas ganas, moitos éxitos e moitos anos, que para iso veñen pisando forte as nosas novas xeracións, que seguro que eu nun par de anos a me xubilarei con todo o noso equipo, que é fantástico, eles retomarán, levarán aún máis arriba a nosa proba.
Moitísimas gracias, Tono. Moitas gracias a vos, gracias de verdade, de corazón. Grabo. Está bien. Isto foi o que dou de sí a Supercopa Galicia Terras de Melide, de Rastro de Xabarí. Noraboa aos gañadores. Thank you.